A falta de chuvias comeza a notarse tamén en Pontevedra. Dende o Concello tiveron que reabrir o embalse do Pontillón co fin de abastecer a poboación tras a baixada do caudal do río Lérez. Na actualidade estase a empregar o 60% do río Lérez e un 40% do Pontillón. Do río que nos levou a eso, a poñer en marcha xa o Pontillón o pasado sábado. E, por tanto, en todo caso, como... Por que? Porque ao baixar dos 2 metros cúbicos segundo, xa as bombas xa non... É dicir, non é un problema que non se poida coller auga suficiente, o problema é que as bombas non funcionan ben xa. É dicir, xa non hai presión suficiente como para as bombas poidan, digamos, chupar, e nunca mellor dito, a auga do río, non? Entón, despois, a partir de aí, pois evidentemente temos que compaxinar, suministrar Pontillón e suministrar o que dá o río, que xa digo, a relación é aproximadamente o que se utilizou do Pontillón foron aproximadamente 13.000 metros cúbicos do total desos casi 33.000. Dende o Concello envían unha mensaxe de tranquilidade. De seguir así, tomarán medidas como pedirlle a Ence que rebaixe o seu consumo de auga, que supera os 32.000 metros cúbicos ao día, e tamén suprimirían a rega de xardíns. Sería, tal e como dixo esta mañá Raimundo, medidas puntuais que de momento non hai que tomar. Prever con unha semana de antelación ou así é bastante dificultoso, non? Incluso casi dun día para outro, pois, mira, isto é máis difícil. Ben, entón, nesa situación, pois, bueno, ainda no suposto que non choverá a semana que ven, a situación non é nin alarmante, nin moitísimo menos. Quer dizer, o suministro da auga á población está garantizada por tempo. Quer dizer, tempo, quer dizer, se só utilizáramos o Pontillón do Castro, é casi mes e medio. Pero estamos utilizando o río e Pontillón, por tanto, é dicir, non hai, a situación non é alarmante. En relación a outros asuntos, o voceiro do Goberno local tamén anunciou que a Xunta de Goberno vende sacar a licitación os quioscos da Praia Fluvial e de Barcelos. A licitación destes quioscos, unha vez adxudicados, é por 5 anos, e prorrogables anualmente hasta un máximo de 10 anos. É dicir, que non pode superar a duración de 10 anos. E, en todo caso, o da praia vai ter un canon mínimo de 1.100 euros ano e o de Barcelos 2.400 euros ano. Os interesados poderán presentar oferta por unha ou polas dúas instalacións.